¿Empiezo? ¿Qué? Sentaos. No. Hola, buenos días. Buenos días. Por favor, buenos días. Se va a constituir la Corporación Municipal del Concello de Cerceda. En primer lugar, se va a constituir la mesa de edad, integrada por los electos de mayor y menor edad, ante la cual se irá llamando al resto de electos para que tomen posesión aquí y quedar constituida la corporación si asiste al menos la mayoría absoluta del número legal de miembros, como parece ser que existe. Entonces, en primer lugar, tomará posesión el electo de mayor edad, don Ángel Gestal Gómez. Sí. Prometo cumplir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleiro con lealtad al Rei, guardar fidelidad e Constitución como norma fundamental del Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. A continuación tomará posesión la concelleira de menor edad, Marta Grela Fariña. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleira con lealtade ao Rei, guardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Queda constituida la mesa de edad. Entonces, a partir de ahora se va a llamar a los concejales. Es cierto. Hay que entregar la medalla de concejal a los integrantes de la mesa de edad. A continuación se va a llamar al resto de concelleiros electos, don Juan Manuel Rodríguez García. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleiro, con lealdade ao Rei, guardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Doña Cristina Capelán Cancel. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleira con lealdade ao Rei, guardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Don Francisco Javier Boquete Cambón. Prometo cumplir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleiro con lealdade ao Rei, guardar fidelidade e a Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. María Carmen Martínez Barreiro. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleira con lealdade ao Rei, guardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e a obediencia ás leis. Don Jesús Rama Belle.
prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleiro, con lealdade ao Rei, gardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Doña Caterina Queijo García. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleira, con lealdade ao Rei, gardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Doña Silvia Lois Fraga. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo como concelleira con lealdade ao Rei, gardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto da Autonomía de Galicia e a obediencia ás leis. Don José Óscar Golán Muiño. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleiro con lealdade ao Rei, gardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Don Alberto Sánchez Regueiro. Por imperativo legal, prometo pola miña conciencia e a miña honra cumplir fielmente as obrigacións de concelleiro de Cerceda, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como defender os dereitos e intereses xerais das veciñas e dos veciños de Cerceda e de todo o pobo galego. Don David Lamas Lois. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleiro, con lealdade ao Rei, gardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e a obediencia ás leis. Don Alfonso Mosquera Queijas. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de concelleiro con lealdade ao Rei, gardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Bueno, queda constituida la corporación. Entonces nos podemos sentar. Presides tú. Tú, vamos. O sea, como mesa, sigue presidiendo la mesa. Falta una silla. Ah, es que está esa. Bueno, vamos, sí, sí. Sí. Gracias. Bueno, a continuación se va a proceder a la elección de alcalde. Para empezar hay que postularse los candidatos que solo pueden ser los cabezas de lista. Entonces, ¿qué candidato se postula? Solo se postula don Juan Manuel Rodríguez García. Entonces se va a proceder a la elección mediante sistema de votación ordinaria a mano alzada. Entonces, votos a favor de la candidatura de don Juan Manuel Rodríguez García como alcalde. 9. Votos negativos. Abstenciones. 3 abstenciones. Pues con haber alcanzado la mayoría absoluta el número legal de miembros, 9 concejales, queda proclamado alcalde don Juan Manuel Rodríguez García
que va a tomar posesión en este momento. Prometo cumprir fielmente as obrigas do meu cargo de alcalde, con lealdade ao Rei, gardar fidelidade á Constitución como norma fundamental do Estado, ao Estatuto de Autonomía de Galicia e obediencia ás leis. Bo día a todas e a todos. As miñas primeiras palabras como alcalde teñen que ser que, como ben sabedes, algunhas e algúns dos que estades aquí, son unha persoa bastante calurosa durante todo o ano, así que xa podedes imaginar, hoxe aquí, neste día xa a casa de verán, e que a gravata posta, non? Gustaríame comezar cedéndolle a palabra aos presumibles portavoces dos outros dous grupos para que comenten algo se o consideran preciso. É ben sabido por toda a Cerceda que o BNG ten un proxecto. Sabemos que o Concello que queremos é como imos avanzar para conseguilo. Dende aquí queremos expresar e decir que o Goberno de Cerceda sempre terá a nosa man tendida para sumar. No noso Concello hai persoas que queren, como a nós, o mellor para Cerceda. O noso proxecto é un proxecto que quere dialogar e aportar boas ideas, con quen teña boa disposición e con quen estea disposto a mellorar a vida dos veciños e das veciñas. Para iso, a nosa man, como xa dixen antes, estará sempre tendida e aberta. Sumemos todos e cada un de nós para mellorar o futuro de Cerceda e de todos e cada un dos nosos habitantes. Bos días a todos. Para nós é un orgullo formar parte desta mesa, aínda que estamos na oposición. Representar aos nosos veciños, aparte de ser un gran orgullo, tamén é unha gran responsabilidade. Ímolo facer con total transparencia e humildade. Esperamos que vós, como membro do goberno local, teñades iniciativas moi prósperas para os veciños de Cerceda. Nós, evidentemente, todo o que sea bo para os veciños, apoiarémolo rotundamente. Así mesmo, tamén traeremos aquí problemas, inquietudes, todo o que poida ser para mellorar tamén a vida dos nosos veciños. Esperemos tamén que nos escoitedes e todo aquele que vexades que é moi bo para o Concello e para os veciños, pois que lo vedes adiante tamén. Gracias. Quixera agradecerlle a disposición a ambos e, evidentemente, pois nós ofrecemos unha man tendida. Estaremos sempre dispostos a escoitar, a ofrecer política de altura e, por suposto, tamén a aceptar as boas propostas que veñan por parte da oposición, non? Que o feito de que sean boas ou non, evidentemente, é unha cuestión subxectiva. Tamén o pobo se pronunciou ao respecto desas propostas e nós tamén o faremos, sempre conscientes de que hai que dialogar, de que o debate é unha cuestión fundamental en política, pero tamén moi conscientes de que nós tivemos un apoio maioritario que nos obriga a liderar a xestión deste Concello e a mirar cara ao futuro con moita forza. Eu quixera comezar saudando aquí a todas as persoas presentes, tamén facer mención
a presencia pois, dun exalcalde como é o señor Fernando Martínez, tamén un expresidente da Xunta de Galicia con moito vínculo con Cerceda, como é Fernando González Laxe e, por suposto, a exdeputada Silvia Fraga e a actual deputada autonómica Begoña Rodríguez Rumbo. Pero, en definitiva, é o que é máis importante, a todas as veciñas e todos os veciños que hoxe aquí nos acompañan. Obviamente, quero dar a benvida a todos os novos concelleiros, felicitalos pola súa presencia aquí e, por suposto, agradecer, non? Eu dixen dende un primeiro momento que nós, evidentemente, facemos acopio de todos aqueles apoios que nos chegaron o 28 de maio, pero eu pretendo ser o alcalde de todos e de todas, e pretendo que este goberno sexa o goberno de todos e de todas. Por lo tanto, eu teño que estar moi agradecido a todas as persoas que participaron no proceso electoral do mes pasado, independentemente da opción que elexiran, máis alá de que, obviamente, aqueles que tomaron a papeleta socialista na urna, pois nos permiten gobernar os próximos 4 anos. Sempre digo que Cerceda é un referente en infraestructuras, é un referente en benestar social, é un referente en desenvolvemento económico e emprego, pero hai que seguir reforzando e seguir mantendo todo o que nos levou hasta aquí, que é o que fixemos durante o último mandato con moitísimas dificultades. A miña filosofía en política, dixo na primeira toma de posesión, e sigo mantendo, é o equilibrio e o progreso. E cando me preguntan en que se basea, pois é moi doado, que de todo o desenvolvemento económico que haxa en Cerceda poida haber aproveitamento por interés público. En que se materializa? Na sostenibilidade, no emprego e, por suposto, nos ingresos públicos, que son precisamente os que nos permiten facer políticas públicas. E nese sentido é moi importante ter en conta cal é o papel estratégico que hoxe Cerceda xoga. Basta compensar o importante que é nas nosas vidas a xestión dos residuos para ter moi en conta o papel estrutural e crucial que xoga Cerceda en Galicia. Basta compensar todo o que está sucedendo con respecto ás suministracións e ás enerxías, todo o dilema social que hai neste momento con esta materia para comprender tamén o papel relevante que Cerceda pode xogar. O que nós non imos aceptar, en ese sentido sí que como alcalde vou a ser un frontón e traballarei porque este goberno o sexa, é que a cambio diso nos queiran dar esmolas. Cando pretendan facer iso, quero deixar moi claro que todos os intereses de fora das nosas fronteiras me van a ver en fronte. E iso, evidentemente, pois é algo que pasou ao longo da historia, non? Xa no seu día os bereberes cambiaron terras de moito valor a cambio de moi pouca contía. Estamos no século XXI, hoxe en día hai xente preparada ao fronte das corporacións e, desde logo, sabemos moi ben que aquí hai un equilibrio que sempre vai a permitir que dun modo máis ancho ou máis estreito haxa un espazo por interés privado que é lexítimo e é bo, pero que tamén haxa un espazo por interés público que, ao final, é o que representa a todos os veciños e a todas as veciñas. Neste punto, gostaríame dirixirme á oposición, deixarlles claro que sempre digo que por enriba de todos somos veciños. Eu sempre distingo o persoal do político e, máis, para min a boa política reside en ser capaz de defender os teus principios e poder chegar a acordos. Aí fago fincapé no que antes decía. Evidentemente, os nosos principios tiveron un respaldo moi maioritario, pero nese sentido eu si me quero dirixir xa neste caso aos meus e decirlles que por moito que foramos o grupo que independentemente da forza política e do Concello obtivo máis porcentaxe de voto en todo o Partido Xudicial da Coruña ou por moito que igualáramos o récord de concelleiros na historia democrática en Cerceda, hai que seguir tendendo o diálogo. A política non é unha cuestión de coaccionar, non é unha cuestión de impoñer, a política é unha cuestión de convencer, de estimular. E, polo tanto, temos que facelo así, porque non hai que perder a conciencia de que isto, ao final, é unha cesión de poder durante 4 anos por todos os veciños e por todas as veciñas, para que xestionemos o de todos, para que xestionemos o público. Non é máis que iso. Nese sentido, pois, darlle a benvida aos novos concelleiros, a Marta, a Alfonso, a David, a Óscar, a Silvia. Por suposto, pois nós tamén satisfeitos de ver aí a Alberto, que já hai que recoñecer que estivo na corporación no momento no cal, por cuestións obxectivas alleas á xestión municipal, foi o mandato máis complicado da democracia, diso non cabe ningunha dúbida, e nese sentido tamén moi agradecido aos meus, non? Que boa conta tiven de que hoxe tiveran aquí, porque si é certo que creo que o merecían. No momento en que houve que superar unha pandemia que obviamente xerou moitísimas dificultades e parálise na administración,
as subidas do IPC causadas pola situación internacional, o peche da central térmica que afectou moi particularmente ao Concello de Cerceda con case 1.300.000 euros en materia de bices e de IAE, pero pese a iso, Cerceda creceu de poboación, Cerceda aumentou na natalidade, Cerceda incrementou os investimentos, seguiu tendo orzamentos moi potentes, dou máis licencias de vivenda unifamiliar, abriuse un novo escenario industrial de cara ao futuro, e pasou con esta xente. Por iso tive en boa conta de que hoxe, unha vez máis, estiveran aquí connosco. E despois, en canto a min, que acabo de tomar posesión como alcalde, quero facer fincapé en algo que tamén teño comentado en moitas ocasións. É que para min é un gran orgullo, pero tamén é, por suposto, unha grandísima responsabilidade. E dixeno fai 3 anos, e tamén reincido hoxe, no feito de que para min estar aquí non supón moito. Ser alcalde supón moi pouco. O que si supón é gobernar ben e ter as veciñas e os veciños contentos. Eso é o que me enche de satisfacción, porque sempre digo que na vida a cuestión non é estar, a cuestión é ser. E en ser témonos que enfocar todos os días. Había unha frase de Winston Churchill que decía que a xente está moi máis preocupada por ser importante que por ser útil. Podo asegurarvos que a miña única preocupación é ser útil ás veciñas e aos veciños da Cerceda neste posto de alcalde que de algún modo significa ser un faro, pero cando és un faro non estás para brillar, estás para iluminarlle o camiño aos demais, para ser un recipiente de certezas para as nenas e os nenos, tamén, por suposto, un creador de esperanzas, e nós imos a executar ese plan, que é un plan que ven de antes do 2023. As liñas maestras están establecidas, e que vai máis alá do 2027, porque, desde logo, temos altura de miras. O meu compromiso hoxe é que eu nunca vou cambiar. Iso quero que lle quede moi claro a toda a veciñanza de Cerceda. Se ata agora fun un traballador ou fun humilde, que iso cada quen poderá xuzgar á súa maneira, pois sexa mellor ou sexa peor, eu voume manter nas características que me levaron ata aquí, porque é o que antes decía, non é cuestión de estar, eu son así, e polo tanto así me manterei. Hoxe é un día de gala, pero o luns será un día de traballo, e aí estaremos como sempre, con Cerceda sempre na cabeza, por suposto, e con Cerceda sempre no corazón. Moitísimas gracias a todos e bo día.